ten tanta importancia. Vou vos explicar por que ten tanta importancia. Por que non é un premio institucional máis? Por que este é un premio institucional distinto? En primeiro lugar, evidentemente, quero saludar a presidenta da Diputación que está aquí, os deputados provinciais que van a facer entrega dos premios e, por suposto, a todos os membros do xurado nas distintas categorías. Estou aquí nun escenario baleiro que parece que está en obras e, sin embargo, esa parte, a parte onde estades vos, está absolutamente chea, o cal está moi ben porque indica que estes premios despertaron moitísimo. Temos que entregar o primeiro premio nesta categoría, na categoría de Educación en Valores, e o primeiro premio é para o proxecto Promovendo Educación en Valores para a Mocidade de Silleda. Os autores é o Instituto de Ensino Secundario Pintor Colmeiro de Silleda e trátase dun traballo con proxectos diferenciados pero complementarios e con obxectivos de gran alcance. O proxecto esténdese máis alá do marco educativo do centro escolar, implicándose nos conflitos que xurden na comunidade. Nalgúna das actuacións do proxecto participaron outros centros educativos de outros concellos e incluso interaccionarán con persoas de outros países. Entre os seus resultados máis destacables hai que apuntar que o propio alumnado é o que interpretou e difundiu os valores máis alá da comunidade educativa, ben mediante cancións, teatro, radio ou televisión. Recollen o premio Xesús Fernández, Aroa Lázara, Laira Rodríguez, Barca Pérez e Laura Villanueve. Un forte aplauso. Que nos motivan a facer moitas cousas novas que ademais fan nos reflexionar sobre cousas tan importantes como as que reflexionamos estes anos. Principalmente se escribe para conseguir transmitir los valores de igualdad tanto mujeres como personas que no tengan recursos, como personas que no tienen para cargar esa retroalimentación que tiene que ver con las personas también. Cabeza siempre. A presencia dun retroso de fácil percepción moi comunicativo, o traballo textural, a súa fácil escoita dentro do estilo pop juvenil. Recolle o premio Xesús Durán e un grupo de alumnos do IES que participaron neste proxecto. Se suele decir que a arte fala por sí misma, que a música e que a fotografía que todo fala por sí misma. O único que podo facer é aproveitar a ocasión para falar a favor do ensino, da presenza do ensino das enseñanzas artísticas en toda a etapa da educación, que esa presenza sea continuada e incluso incrementada, porque, entre outras cousas, en moi poucas materias o alumnado ten oportunidade de facer dúas cousas que son moi importantes no seu desenvolvemento personal. Unha, levar adiante proxectos de traballo colaborativo en grupo e, segundo, adquirir o hábito da creatividade como un elemento transversal
para toda a súa vida. Moitas grazas a todos.